Imaxes como esta formarán parte do vídeo que estamos a realizar para divulgar a sexta carreira popular das praias que se celebrará o vindeiro 17 de xuño polos areais de Barreiros. A TIC da Deputación colabora coa organización desta prova, contribuindo así á promoción do deporte e da nosa costa. Para nosotros é fundamental, porque somos un grupo de 7-10 personas que non damos abasto e facemos o que podemos con toda a boa intención, pero coas nosas limitacións. Un audiovisual co que se tentará seducir os afeccionados do running para que participen nunha prova que ten todas as garantías de ser única. Este é distinta ao 90% das carreiras que hai por aí. A beleza da paisaxe e o reto de correr pola area completan o seu atractivo. Non tiene desnivel, é unha playa que, como podéis ver, está completamente llana. O único tramo dificultoso é cando se cambia de unha playa a outra, que se hace por escaleras, pero bueno, é moi llevadero. A carreira sairá da praia de Arealonga, percorrerá 8 km de costa e terá como meta a praia de Altar. E desde ali vimos hasta aquí recorrendo todas as praias de Barreiros. Así a xente corre por aí e tamén vai conocendo todas as praias. Haberá tamén provas infantís e outras actividades que animarán a xornada. Ademais, este ano a data do evento coincide en pleno xuño, polo que se o sol acompaña pode ser un día de praia de gran actividade. Os corredores de moitos sitios se acheguen a Barreiros, se poidan participar aquí na playa e velo in situ, cando días como o de hoxe, que vai haber moito seguro este verán, pois poidan ver, ter esa imaxen da nosa costa, das nosas playas. Houve xente que veu a través do deporte, pois veu aquí, conoceu-nos en persona e quedou sorprendido. Moi pronto poderemos ver o resultado da promo do evento que xa ten abertas as inscripcións na súa páxina web.